Ás portas da celebración do Día da Muller, o BNG da Pobra volve reclamar a necesidade de adoptar medidas a nivel local para garantir a igualdade real e acabar coa violencia de xénero. No noso Concello, o BNG ao longo deste último mandato leva presentadas 8 mocións especificamente relacionadas coa muller, coa igualdade e co apoio e a defensa das vítimas de violencia de xénero. Todas elas, agás unha, foron aprobadas por unanimidade. Polo tanto, sería de esperar que se tiveran levado a cabo nestes últimos 4 anos. Pero isto non foi así, ningunha delas se puxo en práctica. Estamos falando de cuestións como a creación de un centro de información á muller. Estamos falando de medidas para o emprego da muller. Estamos falando de plans de protección e acompañamento das vítimas de violencia de xénero. Estamos falando de plans de emprego. Estamos falando da erradicación do acoso laboral. Por estas razóns, levarán ao pleno deste xoves unha moción censurando o Goberno por non ter materializado ningunha destas iniciativas. Para o pleno que se celebrará o próximo xoves, o BNG presenta unha moción na que os acordos son o de censurar ao Goberno municipal por non levar a cabo ningunha destas propostas acordadas por unanimidade no pleno e exixiren a posta en marcha destas iniciativas porque son necesarias. Por outra banda, os nacionalistas pobrenses manifestaron a súa intención de sumarse á movilización pola igualdade que se celebra este domingo en Lugo e secundar a folga convocada para o 8 de marzo.